Aproveitar todo o potencial das variantes xacobeas para crear riqueza e emprego é un dos obxectivos que persegue o Concello de Poio. Tanto é así que o Goberno local está a deseñar un paquete de medidas para apoiar o emprendemento ao seu redor. E o que buscamos é que eses novos proxectos de futuro pois nazcan con demandas reais que temos no noso Concello. E por eso estas jornadas a intención que teñen é esa, que escoiten as experiencias que están surdindo noutros concellos xa sobre o camiño, experiencias dos propios peregrinos, cales son as súas demandas, e o que queremos é que eses negocios que se creen nun futuro no noso Concello pois estén xa, de alguma maneira, alimentados co éxito. O Casal de Ferreiros acolleu hoxe a primeira xornada de emprendemento no Camiño, cita organizada polo Concello en a que participaron medio cento de emprendedores e persoas interesadas nas oportunidades de negocio e emprego que ofrecen as variantes xacobeas que pasan por Poio. Están pasando por aquí centos de peregrinos, no mes de maio foron diariamente centos de peregrinos, estános pasando por diante da porta oportunidades de negocio que non podemos desaproveitar. Non só é negocio inmediato, sino que isto é un escaparate do Concello, da contorna, das empresas que estamos aquí, para que logo poidan repetir como clientes e sexan prescritos. Campañas de formación, espazo promocional en redes e no material impreso, axudar e axilizar os trámites ou a creación de puntos de atención ao emprendedor e ao peregrino son algunhas das medidas que se porán en marcha no municipio. Creo que é unha oportunidade moi boa que teñen os emprendedores para xerar oportunidades de negocio neste entorno, atraendo turistas, xente de outros países que poden deixar un valor engadido na nosa contorna. A xornada completouse cunha mesa redonda na que participaron responsables de negocios nados ao abeiro do Camiño de Santiago, ofrecendo unha visión do emprendemento en primeira persoa.